Eu son Carmen Baliña, son doutora en Historia Contemporánea e dirixo Periféricas, que é unha escola de feminismos alternativos. Traballo nisto porque é o que me apasiona e porque considero que é fundamental a día de hoxe que sigamos defendendo os nosos dereitos como mulleres. A miña infancia discorreu en Baio, que é un pobo xusto a entrada da Costa da Morte, dentro da terra de Soneira. Foi unha infancia, eu lembro, pois moi feliz, non? No colexio, criándome co meu curmán, xa que eu non teño irmáns, nun contexto dunha familia bastante ampla, cos avós, cos tíos, cos meus pais. Bueno, digamos que o tema da emigración sempre sí que estuvo moi presente, sobre todo a través da tenda da miña nai, na que constantemente chegaba xente que viña de Suíza, en concreto. Lembro pois que falaban moitas veces en idiomas que nos non entendíamos, no alemán, no francés, cando non querían o mellor que nos enterásemos de algo relacionado ca roupa que iban mercar. No colexio unha vez preguntáronos directamente que quen tiña os pais emigrados en Suíza e a metade máis ou menos dos meus compañeiros levantaron a man. Quizáis non tanto no mesmo núcleo de Baio, pero sobre todo nos arredores había pois moitísimos rapaces que se criaban cos avós. Eso, en moitos casos, tamén lles influía na súa vida cotiá, no modelo de relación que tiñan cos proxenitores, os que só vían xeralmente no verán ou no Nadal. Os estudos sobre emigración hasta os anos 80, prácticamente do século XX, é dicir, ata fai moi pouquiño, tomaban o home como modelo. Falábase de emigrantes, pero en realidade estes emigrantes pois era un modelo masculino. E as mulleres, cando aparecían, só o facían en calidade de esposas, ou ben de fillas, ou ben de irmás. Entón, efectivamente, o libro tamén tenta un pouco, digamos, encher ese oco, ver cales son as súas experiencias específicas, se hai aspectos que lles afectan dunha maneira concreta, referido a parte especificamente ao caso da terra de Soneira, que tamén ten unhas dinámicas económicas específicas, hai moi pouco desenvolvemento industrial, entón dende sempre foi unha terra de emigración. A xente tivo que marchar, mesmo en décadas nas que no resto de Galicia pois prácticamente non se emigraba, como os anos 80 ou os anos 90 incluso. É un territorio no que apenas hai opcións laborais, co cal pois a emigración sempre foi unha opción, e en segundo lugar porque Suíza era algo que tiñamos moi presente, era algo que formaba parte constante do noso imaginario. No libro digo que non era algo que era parte dos libros de texto. Para moita xente quizáis a emigración pois é algo do pasado, sobre todo a migración a Latinoamérica, pero para nós estaba constantemente presente na escola, no que había alrededor, nos coches que chegaban no verán, no xeito incluso de vestir, que en moitos casos era diferente o que nos utilizábamos nese momento, é dicir, había unha diferencia moi forte. Entón, penso que no momento no que unha persoa se plantexaba a opción vital de marchar, digamos que Suíza sempre estaba aí no horizonte. E logo hai que ter en conta tamén outra cousa moi importante, que é o feito das cadeas migratorias, de que como nunca deixamos de marchar cara a Suíza, sempre tiñamos un veciño, un curmán, unha irmá, un centro galego, tamén sabíamos que íbamos chegar e que polo menos de entrada teríamos unha certa rede de apoio. Eso fixo que en cidades como Délemon ou como Berna, que concentran a moita poboación da terra de Soneira, pois constantemente houvese un fluxo que realmente nunca se chegou a paralizar, ata hoxe en día continúa. O libro fai unha comparativa, digamos, entre a migración feminina en dous períodos históricos moi claros, que por un lado os anos do franquismo, os 60 e os anos 70 tamén, os primeiros anos, e despois a partir do ano 2008, coa crise económica. O que se intenta, en realidade, o que intento, é ver se hai o feito de que as circunstancias sociais, económicas de España cambiasen, afectan tamén o feito migratorio. O que vemos é que nos anos 60 e 70, as mulleres que partían da terra de Soneira cara a Suíza, pois facíano moito máis novas, sen un nivel de estudos previos, directamente chegaban e ían traballar, e sempre co afán de aforrar, ben sesa para construir unha casa, ben sesa para que os seus fillos poidan estudiar. En cambio, na emigración, a partir do ano 2008, aumenta a idade media de emigración, xeralmente a partir dos 23, 25 anos, unha vez acabados os estudos, e xunto ao afán de aforrar, que obviamente sigue existindo, tamén hai un interese moi grande pois por vivir a experiencia, digamos, desa emigración, por relacionarse ca xente do país, coñecer outra cultura.
E o que si me chamou a atención entre ambas, digamos, oleadas migratorias é que hai unha similitude que é o feito de que as mulleres traballan sobre todo en sectores feminizados, a hostalería, o cuidado dos rapaces, é dicir, a pesar de que hai unha diferencia de formación moi grande, sen embargo, chegar ali, supoño que tamén pola cuestión do idioma, acaban traballando nos mesmos sectores, o cal non deixa de ser curioso se temos en conta que falamos dun contexto en España moi diferente, obviamente, o de hoxe en día, co de hai unhas cantas décadas durante o franquismo, cunha incorporación crecente da muller ao traballo e demais cambios, que, sen embargo, non se reflicten neste caso concreto da emigración. Sí que hai un cambio moi importante e tamén moi curioso entre esas dúas vagas migratorias, xa que as mulleres que emigraban no franquismo pois atopábanse cun país como era Suíza moito máis aberto en canto a liberdades para a muller, a liberdade sexual, para desenvolver un traballo tamén fora da casa remunerado, que era algo que en Galicia lle resultaría máis complexo ou sería máis conflictivo, digamos, a nivel social, mentres que as que emigran a partir do ano 2008, digamos que, por así decirlo, deuse a volta á situación, xa que se atopan cun país que en moitos casos vai por detrás de España no que se refire á igualdade. Entón, digamos que para as que emigraron no franquismo, Suíza foi, por así decirlo, pois unha bocanada de aire fresco, un novo xeito de ver o mundo e de abrir as súas perspectivas, mentres que para as que emigran a partir do 2008, obviamente ese cambio non é tan profundo, porque xa veñen dun contexto español no que realmente se atopan, ao menos polo menos ao nivel formal, pois cunha situación de igualdade respecto aos homes. Un aspecto tamén moi chamativo na comparativa entre esos dous anos, o franquismo e o período do 2008 cara aquí, era que eu partía da idea de que, tendo en conta que as mulleres hoxe en día, no contexto español, teñen maior liberdade, traballan fora de casa, teñen uns estudos, pois que moitas delas emigrarían solas. Sen embargo, cando fixen as entrevistas ás 8 mulleres que aparecen no libro, o certo é que a maioría marcharon, por non decir case todas, marcharon acompañadas dos seus homes. De feito, instaláronse nas cidades nas que eles ian traballar e xeralmente seguíronos a eles ou marcharon xuntas nese mesmo momento ou uns meses despois, pois chegaban ali e acompañábanos. Houve algunha pregunta específica sobre que lles parecía pois as mulleres que marchaban solas, e a maior parte delas, o certo é que lle seguía sorprendendo e lle seguía parecendo pois que eran moi valentes a hora de facelo. Non sei moi ben cal pode ser a causa pois desta situación, pero unha delas apuntaba a presión social que se seguía exercendo en orixe respecto ao feito de que unha muller viaxase sola. E tamén pode resultar moi curioso, sería tamén moi interesante comparalo o mellor con outras zonas de Galicia e ver se esa dinámica sería a mesma. Pero o certo é que, polo menos, que nas entrevistas que eu fixen noutras mulleres das que tiven constancia, ainda que non cheguei a entrevistar, pero si sabía un pouco a súa biografía, apenas hai casos nos que emigren solas. Penso que tamén pode ser, e así o apuntaba outra das entrevistadas, tamén polo tema da formación. Ela dicíanos que cando había rapazas que ao mellor tiñan unha titulación universitaria ou que iban cun contrato de traballo para investigar, por exemplo, nunha universidade, si ian solas. Pero ter unha menor cualificación profesional e ter que buscarse a vida, digamos que se seguía vendo dunha maneira un pouco conflictiva que a muller viaxase sen acompañamento. Un dos aspectos tamén que se trata no libro é a cuestión do retorno ou o mito do retorno, que é algo que sempre aparece na cuestión da emigración galega, xa dende os tempos da emigración a Latinoamérica, que é a idea pois de que o galego, no caso último, sempre desexa volver á súa terra, ten unha morriña que o empuxa a retornar. Fíxose unha pregunta específica ás mulleres, as emigradas no franquismo, sobre ese mito do retorno, sobre se elas constantemente desexaban volver, sobre que lles parecía pois a volta a Galicia. Resulta sorprendente tamén que todas elas, pois en algúns casos, non todas, pero varias delas arrepíntense de ter voltado porque son conscientes de que a situación que atopan en Galicia pois é moito máis complexa da que tiñan en Suíza e que mesmo Suíza lles proporcionaba, por así decirlo, unhas oportunidades que aquí non teñen. Incluso hai unha delas que chega a dicir que, sabendo o sabido, pois non tería volto a Galicia. Respecto ás que son máis novas e continúan no país, tamén varias das entrevistadas manifestaban que non tiñan unha especial urxencia por retornar, ao contrario, que justamente porque saben o que está pasando agora mesmo aquí, desexan quedarse ali e mesmo desexan, se teñen fillos, que os seus fillos, polo menos ao principio, poidan educarse en Suíza e poidan coñecer outras realidades. Entón, todo iso, digamos que o mellor entra un pouco en contradicción con esa
esa idea da morriña constante de que o fin último do emigrante é retornar. Habería quizáis que reexaminalo. Na cuestión do retorno, tamén para o caso das emigrantes do franquismo, pois, a parte do tema económico, das dificultades que se atopaban aquí, tamén se enfrentaron a moitos problemas a hora de volver a unha terra que en certa medida xa non era súa, porque falamos de mulleres que parten ca idea de aforrar e de quedarse uns anos, pero en moitos casos a súa estancia prolongase pois décadas. Entón, cando retornan para os suizos, nunca chegaron a ser cidadáns dali porque son españolas, pero tamén aquí, nós, por exemplo, na Terra de Soneira, sempre as chamábamos as suizas, é dicir, non son xa de ningunha parte. E ao mesmo tempo, atopa unha España moi distinta da que eles partiron, e na que perderon en boa medida as súas redes de apoio. No caso, ademais, das mulleres que voltan con certa idade, digamos, a partir dos anos 50, dos 50 anos, e con fillos, engades, ademais, a dificultade de atopar traballo unha vez que chegan a Galicia, xa que polo tema da maternidade e, desgraciadamente, tamén polo tema da idade, en moitos casos non as aceptan. Entón, digamos que outra barreira máis que se engade e que lles dificulta moitísimo a adaptación. Eu pensaba que me ia encontrar con moitas trabas a hora de encontrar as mulleres ou de que me contasen certas cousas, pero sí que é verdade que falando con elas, pois en moitos casos era case unha especie de terapia, eu creo, por así dicilo, porque eran historias que quizáis non tiveran a oportunidade de compartir con moita xente. Probablemente na súa familia si se falaba, pero seguramente cos veciños ou cos coñecidos non era un tema que xurdía. Entón creo que era unha especie de que elas revisasen tamén o seu pasado, quizáis cuestións que non se plantexaran saían nas entrevistas, por exemplo o tema dos fillos, de como lles afectou, de como se readaptaron unha vez volto a Galicia. Logo tamén eu decatábame, comparándose con outras persoas da mesma zona e da mesma idade, pois que tiñan unha conciencia de xénero bastante máis clara. O mellor elas, obviamente, non se definían como feministas ou non falaban do xénero como concepto, pero sí que eran moi conscientes das diferencias que había entre as mulleres en Suiza cando elas marcharon, no caso das do franquismo, e as mulleres galegas. Iso creo que tamén as fai moito máis críticas e lles permite ter unha imaxe de Galicia dende fora. Entón, realmente, ao facer o libro, había unha parte que era para estudialas a elas, pero tamén un pouco estudiábame a mí mesma e o meu contorno, porque veía como elas percibían a realidade na que eu medrara de nena. Entón, nese sentido, foi moi interesante, e elas creo que tamén lle serviu para, non sei se para facer tanto como unha reparación, pero sí unha revisión da súa biografía. O caso de Fina sí que me chegou moito, porque ela é unha muller que emigrou durante o franquismo e tivo que reemigrar. A súa primeira emigración fixoa cos pais cando era todavía moi pequena. Ela é un deses exemplos dunha muller que a súa vida adulta realmente desenvolve en Suiza, co cal críase tamén moito con eses códigos de relación entre sexos quizás máis igualitarios. Cando falaba con ela, contábame que o seu principal obxectivo cando estaba en Suiza, xa de adulta, era quedar ali ata que as fillas non fosen tan maiores como para querer xa establecerse e non volver a Galicia. Entón, unha vez que as fillas comezaron a facerse maiores, ela decidiu volver, pensando que xa podería garantirlles unha boa educación e que de algún xeito xa cumplira a súa función ali en Suiza. Fixo unha casa no seu pobo, e o problema xurdiu cando as rapazas tiveron que ir á universidade. Nese momento, que a parte coincidiu ca crise, o seu marido atopouse nunha situación moi complicada porque traballaba de autónomo, era moi difícil cobrar os traballos que facía, entón ela volveuse a encontrar na tesitura de ter que facer unha segunda emigración, que era xustamente o que quería evitar. Con esa emigración, ela conseguiu pagar a universidade ás súas dúas fillas, pero o problema é que ao final unha das fillas tivo que marchar a Alemania. Entón, digamos que a pesar de que o seu obxectivo na emigración era evitar a reemigración e evitar que as fillas tivesen que marchar, ao final foi o que acabou sucedendo. Entón, creo que é unha historia realmente moi significativa das voltas que dá a emigración, e tamén vista no sentido positivo de como Suiza pode ser, de segunda vez, tamén unha nova oportunidade para levar unha vida mellor que a que levaría en Galicia. No caso concreto das mulleres que entrevistei, elas non manifestan así claros exemplos de xenofobia ou de problemas de adaptación graves, digamos, ou ca poboación aí local. Pero sí me resulta paradóxico na liña do que ti comentas, non no caso concreto das emigrantes, porque non podo valorar, pero sí en xeral que en Galicia xa moitas veces tanta reticencia a xente que ven de fora, cando nós históricamente levamos en un país de emigración,
centos de anos. De feito, resultaba moi particular o caso de cando sucedeu o tema do corralito en Argentina e volveu xente que era filla ou neta de emigrantes galegos e había un rexeitamento cara a eles e cara que se establecesen aquí, cando Buenos Aires era considerada, bueno, a quinta provincia de Galicia, cando había un fluxo enorme de migrantes. Entón, creo que neste sentido sí que temos que revisarnos históricamente e que a historia aí sí é vital para evitar este tipo de situacións que ao final din moi pouco de nós pois a hora de reflexionar sobre o que somos e sobre o que seguimos sendo, porque non é algo do pasado, senón que a emigración dos galegos a día de hoxe segue estando presente en numerosísimos países. Creo que o que sucede en Galicia, como non hai unha poboación musulmana, digamos, demasiado ampla, ao final o que sucede é que o coñecemento case sempre é mediado polo, valga a redundancia, polos medios de comunicación. Entón, o que sucede é que hai neses medios a miúdo moitísimas confusións mesmo na terminoloxía, ou mesturar árabe con musulmán, ou mesturar islam con islamismo, ou considerar que todo islam é radical, ou meter no mesmo saco pois a todos os países. No caso do libro que se analiza especificamente ou principalmente o caso das mulleres musulmanas, que ao final son un pouco nas que se focaliza, digamos, todas esas fobias que hai cara ao mundo árabo-islámico, normalmente presentándoas pois como mulleres pasivas que non deciden sobre as súas propias vidas, centralizando moito no tema da vestimenta, que ao final eu vivo en Marrocos, é un tema moi secundario, que non está presente para nada na súa vida cotiá, senón que é algo accesorio. Hai cuestións moitísimo máis importantes a nivel educativo, a nivel laboral, a nivel de dereitos das que apenas se fala. E xunto a esa imaxe da musulmana sumisa está a imaxe tamén da musulmana pois ameazante, por así dicilo, ligada ao islamismo, ligada ao que sucedeu hai pouco en Siria, o terrorismo. Entón, digamos que son imaxes moi polarizadas que ao final permítenos saber moi pouco sobre a realidade cotiá desas mulleres, que aparte hai que ter en conta que non son mulleres só que vemos a través da televisión, senón que cada vez máis están instaladas en Galicia, por conseguinte deberíamos, eu creo, facer un esforzo por coñecelas un pouco máis alo deses estereotipos. Pois eu creo que non hai unha resposta única para ver como podemos ser máis tolerantes, pero creo que o fundamental é empezar por escoitar o outro ou a outra, ou cando sexa posible achegarnos a esa sociedade. Eu en concreto que vivo en Marrocos vexo que cando vai xente de España en xeral volve cunha imaxe moito máis positiva da que marchou. E a inversa, realmente a xente ali ten unha imaxe moi positiva de nós e quere saber moito de nós, constantemente pregúntache pois como é a túa vida aquí, que dificultades atopas, como te atopas vivindo ali. Eu boto en falta que realmente nós a elas tamén lles preguntemos ese mesmo tipo de cuestións. Entón eu creo que simplemente con escoitar teríamos moito gañado. A partir de aí, ler todo o posible, non solamente os medios convencionais, non tamén pois libros máis especializados, medios máis alternativos, e creo que con todo iso pode ser un primeiro punto de partida.